pouco a historia, a orixe das fake news, un pouco a historia dos medios de comunicación, como foi cambiando. E despois ven a relación do público cos medios. Ao principio, cando os medios de comunicación eran fundamentalmente impresos, a relación era moi limitada. Normalmente era a través de cartas ao director, como se era vendo na prensa tradicional de papel, non? Cartas ao director, queixándose, clarificando cousas, rectificando, etc. A radio e a televisión permitiron outro tipo de canales, pero tamén moi limitados, as chamadas telefónicas, isto é, hablar por hablar. Que non escoito alguna vez hablar por hablar? Claro. Pois aquí era onde saiu o fake este que falábamos antes de Ricky Martin. Sabedes cal é a historia de Ricky Martin? No, Correa, cando era, non sei que programa era, sorpresa, algo así, que le querían dar unha sorpresa a un rapaza, e que entón estaba unha fan de Ricky Martin, e que entón que chamaron a Ricky Martin, se escondeu no armario da habitación da rapaza para darle unha sorpresa as cámaras e todo isto, e a rapaza chegou, parece ser que colleu o can, a Ricky Martin ya desde dentro, empezou a botarle ali mermelada, empezaron ali a facer cousiñas entre eles. Entón Ricky Martin quedou ali que non sabía que fazer. Entón decían que eso foi real, e foi unha chamada que fixeron ao programa este. Eso nunca existiu, pero hai xente dicindo que sí, que foi certo. O sea, como corren todas estas noticias, non? O famoso can de a rapaza de Ricky Martin. Ben, as chamadas telefónicas, as emisoras de radio, nunca teistes discos dedicados naqueles tempos na radio, pois despois se avanzou co tema dos SMS, o negocio dos SMS tamén na televisión, e despois chegamos á época de internet, en que cambia totalmente a relación da audiencia cos medios, amplifícase. Por lo tanto, aquí os xornais digitais, por exemplo, teñen xa unha resposta inmediata. Cando publican unha noticia, inmediatamente teñen unha contestación, unha réplica, unha reacción por parte da xente, da audiencia, non? Isto é precisamente, esta capacidade de interacción é o que explica o funcionamento das fake news. Entón, a chegada a internet o que permite a ciudadanía pois é ter un espacio compartido que antes estaba totalmente controlado por medios os grandes medios de información, os grandes medios de información das masas, non? O sea, prensa, televisión, radio. Isto permite escapar a ciudadanía de todo ese control. Crean un espacio propio, un espacio aberto, e fora dese control. Hai, digamos, unha disputa dese espacio público, por unha parte, polos poseedores dos grandes medios de comunicación, é dicir, os intereses económicos gobernamentais, e por outra parte, a ciudadanía, normalmente non organizada, fundamentalmente, e disputan aí por ese medio. A través de internet, a través das redes sociais, pois é un medio para penetrar nesa esfera, en teoría. O sea, hai esa capacidade, pero certo é que despois tamén as redes sociais se convertiron tamén en un medio de manipular, un ataque tamén á privacidade, etc., e sobre todo un caldo de cultivo para as fake news. Recordo hai anos tamén, cando se falaba das redes sociais, que isto era unha liberación, porque iba a supoñer tamén que íbamos ter o control da información. Nós íbamos poder saber, cando nos queren ocultar algo, nós podemos saber xa directamente se iso foi así ou non foi así, xa non nos poden engañar. Vemos que co paso do tempo non é así a cousa, non? Ben, pois pasamos a meternos en territorios xa das fake news, a posverdade e o negacionismo científico. Falouse moito ahora co tema do COVID, o negacionismo científico, todos os días, non? Por que poñemos aquí o muro de Berlín? Porque se pode falar, algún autor di, antes da caída do muro de Berlín e despois da caída, non? É dicir, hasta antes de 1989, cando existía a Guerra Fría, digamos, e que a caída do muro de Berlín cambiou totalmente o tema. Que pasaba? Hasta 1989, falando sin xeral, existía o que era a propaganda. E a propaganda o que intenta realmente é instaurar a súa propia verdade, a propaganda tradicional. Esta é a nosa verdade e queremos crear esa verdade nada máis. E, sin embargo, despois desto, a nova propaganda, a fake news, a posverdade, non intenta impoñer a súa propia verdade. O que intenta é
ter moitas verdades, moitas alternativas, crear confusión. Ese é o objetivo. Vou sentar, xa me estou cansando. Vale. A verdade, penso, logo existo. A posverdade, acredito, logo estou certo. Entón, o que se fai, posverdade non quere decir que é despois da verdade, senón que a verdade pasa a un segundo plano, non é importante. O importante é confusión, o importante é presentar moitas alternativas, que haxa polémica, pero non interesa impoñer ninguna verdade. Veremos despois un poquinho máis desto. Unha das primeiras batallas que houve neste tema, a posverdade, non sei se, bueno, posverdade, o que entendemos por posverdade, circunstancias nas tales varios feitos e interpretacións alternativas con pretensións de verdade, non é que se son verdade, compiten para influir na formación da opinión pública, coa consecuencia dunha desvalorización do propio concepto de feito obxectivo e unha maior importancia de emoción e de crenzas propias. É dicir, a que importa é o sentimento, o tema visceral, que é o que está pasando. Realmente, cando apelan as noticias que estamos escoitando últimamente para crear polémica, para dividir, apelan ao sentimento, non á razón. Porque ca razón podes discutir con alguén, podes chegar a consensos, podes discutir, pero cando é o sentimento, a visceralidade, nunca se vai chegar a un acordo. Eso é o que se pretende. O que vos decía, a primeira gran batalla neste tema, lembrades as batallas das tabaqueiras, hai anos. As tabaqueiras de Estados Unidos, cando se empezou a discutir, a demostrar a relación entre o consumo de tabaco e as enfermedades pulmonares, as doenças pulmonares. Entón, as industrias tabaqueiras investiron moitísimos cartos, non para demostrar que eso non era certo, porque eso non se pode demostrar, científicamente estaba demostrado, nin tampouco para gañar a batalla da opinión pública. O que pretendían era simplemente crear polémica, confusión, etc. Eso é o que pretendían, confusión na opinión pública. Despois desto veu, ainda sigue estando o tema, do cambio climático, que ven sendo un asunto científico, un asunto técnico, que se transformou nunha confrontación entre esquerda e dereita. É dicir, un tema científico se explica facendo referencia a estructuras de faccións políticas antagónicas, o sea, non por razóns científicas e técnicas. Entón se fala, en lugar das consecuencias do cambio climático, etc., se vai falar do intervencionismo non do Estado, dos impostos, etc. Co cal non é posible nunca chegar a un acordo, porque non se discute desde o campo científico. Outro dos temas tamén que saen, non tanto aquí, no continente europeo, pero si en Estados Unidos, o tema do creacionismo. O creacionismo que o que pretende pois é identificar, vamos, o orixen da Terra, o orixen da vida, que se asemella en concordancia ca Biblia, digamos. Non é solamente iso, sino que tamén é un movimento cunha senda ultraconservadora, o sea, contra o aborto, contra os dereitos da muller, contra os dereitos LGTB, todos estes temas. Incluso a propia Comisión Europea ditou unha conclusión sacou de que o creacionismo que pretendía era transformar a democracia nunha teocracia. Aquí non o percibimos tanto, pero seguramente os Estados Unidos sí que o perciben moito, non? Outro movimento non tan politizado, pero tamén relacionado, o movimento antivacinas, non? Aquí temos a Miguel Bosé, compañía, pero bueno, tamén comparte, non tanto o tema político, pero sí comparte con o negacionismo científico o tema de negar as evidencias científicas. E como fan? Incluso, se fai falta, discutindo a autoridade dos científicos, negando as súas explicacións, negando calquera evidencia científica. Se colle o que nos interesa a nos nada máis. E, bueno, o que imos ver agora. Por que nos creemos todas estas cousas? A ver se o próximo día nos dá máis tempo a fundar un poquinho máis nesto, pero imos ver algo así por riba. Os nesgos cognitivos. Esas son as razóns de por que nos creemos todas estas cousas.
Hai varios tipos. Un é a disonancia cognitiva, que é a busca da armonía entre as crenzas, actitudes e comportamentos para evitar o descontento psíquico. É dicir, por exemplo, se eu fumo moito, eu sei que iso é malo, entón digo, pois teño dúas opcións: deixar de fumar, ou senón lamentarme de que estou acabando coa miña saúde. Como non queremos deixar de fumar, temos que amoldar eso de seguir fumando para estar nos a gusto. E que facemos? Pois decimos, bueno, é que a vida é moi cortiña para andar aquí facendo sacrificios, non? Hai que darse algún disfrute e todo isto, e con eso amoldamos e seguimos fumando. Por exemplo, cando a corrupción dos partidos, que decimos ás veces, porque seguimos votando a partidos que está demostrado que son corruptos, que estafan, que rouban, que practican caciquismo. Pois un votante deso dirá, bueno, pois eso é porque ao final todos son iguais, porque tampouco ten tanta importancia, e seguimos votando, non? É así con un montón de cousas. Sempre intentamos acomodar para non estar a gusto. O que nos interesa é que a realidade sexa ao noso gusto, que a realidade nos faga felices. E se a realidade non é así, a facemos nós así. E xa está. Disonancia cognitiva. Outro é a conformidade social, a tendencia a axustar as nosas crenzas ás opinións das persoas que nos rodean. Queremos estar nun grupo e queremos estar a gusto, por lo tanto non vamos discutir moito. Hai un experimento, non sei se o vistes, que ponían un montón de xente, e se ponían así varias rayas, non? Na pizarra, se cada unha rayas eran así de altas, non? E había unha que era así pequeniña. Entón lle preguntaban a xente, a ver, cal é a raya máis grande? Entón iba un, estaban todos compinchados menos un. Entón lle decían, a que era pequeniña, esa é a máis grande. Iba outro, esa é a máis grande, a máis grande. E cando chegaba o último, que era o que non sabía nada, o tío estaba vendo que non era máis grande, pero decía, pois esa é a máis grande, para moldarse o grupo. Hai varios experimentos dese tipo, non? Pois eso é precisamente a conformidade social. Outra é o nesgo de confirmación. Aceptamos a información ou noticias que confirman as nosas crenzas mentre tendemos a rexeitar o que non encaixa. É dicir, o que decíamos antes, queremos que a realidade sexa ao noso gusto. Se algo non nos gusta, decimos eso non é certo. De aí venen as teorías da conspiración. Que o 11M aquel foi ETA. Demostrouse despois que ETA non tivo nada que ver, pero hai xente que ainda sigue querendo que foi ETA. O sea, realmente, por qué? Pois porque a mí me interesa que sexa ETA, non que sexan a Yihad Islámica, ni nada deso. Por lo tanto, se alguén me dá probas de que eso non foi ETA, eso está todo unha teoría de conspiración, o tedes todo bañado para convencerme lo contrario. Pois este é o nesgo de confirmación. O que fan todos estes nesgos cognitivos é borrar a liña entre o que creemos e o que queremos creer. Non sei se lembrades este caso, bueno, o efecto contraproducente, cando unha persoa vese confrontada con datos que refutan a súa crenza, defende esa crenza con maior forza ainda, o que decíamos. Canto máis insistas ti que eso non é certo, eu vou che dicir, eso é a conspiración, eso é un invento das Torres Gemelgas. Os libros que hai sobre conspiración, sobre as Torres Gemelgas, sobre o 11M, sobre un mancha de cousas, non? Teorías conspiratorias. Por lo tanto, en nesgo cognitivo, que decíamos ahora, borra a liña entre o que creemos e o que queremos creer. Lembrades o tema do Pizzagate? Non sabedes o que é o Pizzagate? Nas eleccións de Estados Unidos do 2016. Isto era que durante esa campaña, sabes que foi unha campaña moi sucia cando Trump e cando Hillary Clinton, entón sacaron unhas conversacións de, creo que era Bill Clinton, telefónicas, que falaba aí de unha pizzería, interpretaban toda esa conversación en clave de conspiración. Decían que había unha pizzería, non sei que sitio de Estados Unidos, unha pizzería moi famosa, que iban moitas familias, etc. E montaron unha historia de que desas conversacións sacaban que esa pizzería era un centro de tráfico de nenos, de nenas, de pederastia, e implicaban eso a Hillary Clinton, a Bill Clinton e a políticos demócratas. Moitos dos votantes de Trump pois aplaudían eso, dicían que sí, ainda que no fondo pensaban que eso non podía ser certo, pero lles interesaba creer eso. Para os seus intereses viña ben creer eso. Tanto foi así
que houve un exaltado destes que chegou ali un día a esta pizzería, un día ademais que estaba cheo de familias e todo, un rifle para buscar onde estaban eses rapaces retidos. Empezou a ir a disparos, non matou a ninguén, pero entrou ali buscando onde estaban eses rapaces ali cautivos, non? Ao final o detiveron, pero que condenaron a 4 anos de cárcel e todo. Ese tipo realmente quería eso? Pois se cara non o quería, pero quería creerlo. Interesáballe creer eso. Entón isto foi o Pizzarello. Por lo tanto, que intentan as fake news, o negacionismo, todos estes temas, pois é realmente crear confusión a xente, non? Sobre todo, incluso das cousas científicas, cousas objetivas, crear confusión, porque esa confusión impide a discusión tamén. Outro dos temas que pode crear a confusión, vedes, se estades en redes sociais, titulares destes, seguramente moitas veces. Además, isto debe ser recente, non? El New York Times carga contra vos, apuesta el incendio, su discurso es un virus antidemocrático. La incompetencia de los políticos españoles puede ser tan mortal como la COVID-19, afirma The New York Times. ¿Crees que The New York Times hizo todo esto? No creo. ¿De dónde crees que salen estas cosas? Daqui, de la SER, e moitas veces nas noticias, cando están traducindo ao mesmo tempo, se entendes un pouco do que están dicindo de verdade. Non coincide. Non coincide. A ver, realmente estas noticias foron publicadas polo New York Times, pero non quere decir que as diga o New York Times, son opinión, o sea, columnas de opinión. Entón, sabedes que nos xornais, a veces non sempre se identifica a liña do xornal ca xente que escriba ali. Entón, hai algún texto, non sei cal deles, que era de un xornalista, non sei se era fora do mundo, ou de ABC ou algo así, que escribiron unha cousa así, non sei cal era. E o publicaron na columna de opinión ali, New York Times. Entón, se ti sacas eso de contexto e o pos como se fora unha noticia en vez de unha opinión, a cousa cambia totalmente. Quitando ademais o tema do papanatismo que temos ás veces de porque o diga o New York Times, que importante é isto, non? Se dixera ao contrario, algo que non nos convén, diríamos, New York Times, para eso somos yanquis. Como estamos xogando sempre, non? Se isto é para ben e para mal. Por lo tanto, isto nos interesa creelo, todo isto, ai, mira, que ben, que mal están falando, mira, ves, ten razón. Están reafirmando o que nos queremos que sexa. E cando é o contrario, decimos, bueno, isto é papanates, isto é un invento todo. Por lo tanto, funciona para os dous, nas dúas direccións, non? E despois está o tema tamén, na confusión, que se chega a un extremo tal, sabedes que normalmente os medios de comunicación sempre se lles acusa de que teñen unha inclinación política ou outra, tanto en Estados Unidos como en Europa, sempre teñen unha tendencia, máis ou menos sabemos, cando ponemos un xornal, por exemplo, sabemos máis ou menos de que pé baila. E moitas veces os medios de comunicación o que fan é para que non desconfiemos destas cousas, para decir que son objetivos, pois o que fan é equilibrar. Equilibran atopando a postura de cobertura equilibrada. Entón fanse cada un debate, e lle dan ao mesmo tempo a uns que a outros, a mesma importancia, e claro, isto está ben cando se fan unha tertulia sobre opinións, etc., está ben, pero cando xa se fai isto, por exemplo, con temas científicos, pois en este máximo porque non encontrei outra máis apropiada, non? Pero ás veces se poñen debates sobre temas científicos e para equilibrar poñen os dous no mesmo nivel. Isto é fatal. Hai cousas que non son discutibles en ese nivel, non? Non sei se me explico. Sí. Ben. Que novas formas de propaganda hai agora? Vamos a ver, desde sempre o poder o que intenta é construir a realidade, ou polo menos influir na realidade. Isto se podía facer antes, cando falábamos de os medios de comunicación tradicionais, a prensa, a radio, a televisión, pero hoxe en día, co que decíamos antes, as redes sociais, internet, é moito máis difícil ocultar cousas, ou mentir, ou influir. Cando foi, por exemplo, a Primavera Árabe, había cousas que non se podía ocultar á poboación, porque se transmitía a través de internet. Por lo tanto, é casi imposible controlar a realidade por completo para un goberno hoxe en día, para un goberno cualquier outro tipo de poder, non? Por lo tanto, como xa é imposible articular unha propaganda anti-gousanza que instala unha verdade, o que se fan é desenvolver tácticas que
que disolvan a verdade, disolución da verdade. Por lo tanto, as mentiras agora non intentan convencer a xente de que hai outra cousa, sino crear confusión, e apelar sempre aos sentimentos, aos prexuizos. Eso é o que se pretende hoxe en día nas redes sociais, porque outro sería imposible controlar a través de os medios de comunicación. Vale. Como levades? Moi ben. Si podedes interrumpir cando queirades, discutir, vale, ou exemplos que coñezades, ou... Ben, por lo tanto, isto influi tamén na forma de concebir a política. Lembrades, a maioría dos que estades aquí, por lo menos lembraredes, a época da transición. Nada que ver as campañas políticas de hoxe, non? A calidade dos debates, como eran os mítins, como eran as propias campañas. Hoxe en día, as campañas publicitarias dos grandes partidos políticos son moi mediáticas, son realmente campañas encargadas a expertos en marketing, co cal non ten nada que ver. A relación co votante, co elector, digamos, que a cidadanía xa non é a mesma que antes. Ora vese a cidadanía máis como consumidores, como público, que realmente como votantes preocupados. Ás veces ni siquiera saben cal é o programa de un, cal é de outro. O importante é o líder que está aí, como se move, como fala, o escenario que hai detrás, como toda a campaña, non? Ten máis influencia ás veces que o propio programa. Por lo tanto, son novas formas de propaganda. A propaganda tradicional, o que decíamos antes, manipula a construcción de realidade, compartida na sociedade con a intención de controlar a opinión pública. Pero as fake news o que fan é de construir esa realidade compartida, pero mantense a intención de influir na opinión pública. É dicir, son dúas formas de propaganda e teñen a mesma intención, influir na opinión pública. Unha impoñendo a súa verdade, outra destruindo a verdade. Na posverdade, a verdade non está sendo falsificada, pero é de importancia secundaria, por iso de posverdade. Non importa a verdade, importa o follón. Tradicionalmente, as mentiras políticas intentaban crear unha visión falsa do mundo. Agora, sin embargo, as mentiras non intentan convencer a xente, senón crear confusión e reforzar sentimentos e prexuizos. Isto o está levando moi ben o tema o noso amigo o de Estados Unidos, o señor Trump, non? A cidadanía, para os partidos políticos, os grandes partidos políticos, convértese en audiencia e a política na arte de maximizar a audiencia. Isto faino como se pode facer con unha película, apelar aos sentimentos da xente. Isto é un chío que publicou Donald Trump no 2017 ou algo así, foi no 2018, para anunciar as sancións que iba a impoñer a Irán. Entón, os conselleiros que recomendaron que se presentara con un cartel, unha modificación dun cartel de Xogo de Tronos, el chega a unhas sancións 5 de novembro. Ameazando así, como dicindo, un novo mito, non? Bueno, despois a este lle contestou tamén un señor que era Hassan Soleimani, que é comandante da Garda Revolucionaria iraní, que no seu Instagram publicou, sí, estou enfrontareime a ti. O Soleimani contestou así, non? Postos a facer películas. E bueno, non sei se vistes hai pouco tamén para reforzar este tema de como se transmite ahora a política. Coñecedes este imaxe? Sí, é moi reciente. Ficha, faz unha vida. Isto publicado por o propio goberno americano. Realmente toda a estructura é unha película. Todos os planos. Sabes a toma, desde abaixo, Pois isto é que funciona, mal que lle funciona. Porque a xente, isto lle chega ao sentimento. Vale? Non funciona a razón, que funciona é o outro, importante, non? E esa era a banda sonora coa que chegou? Non, eso foi o que puxeron no vídeo. Vale, pero con esta banda sonora escoitarona os americanos. Foi o que difundiron a través de Twitter, das redes sociais, difundiron así. Sí.
sea, non me dei por ali non, pero Sí. despois a montarse que fixeron con os cuantos planos e todo, foi así. Pero bueno, non nos sorprende xa en Fran, é todo así, non? Vemos logo as diferencias que hai entre propaganda tradicional e as fake news. Na propaganda tradicional, a cidadanía ten un rol máis pasivo, mentres que nas fake news a cidadanía ten un rol máis activo. Por qué? Pois porque nas fake news que se moven nas redes sociais, a cidadanía ten un rol moi activo porque tamén axuda a difundir as mentiras por aí. Todas estas noticias falsas, enseguida contribuímos a, espalladas por aí. A propaganda tradicional impón os seus propios feitos e a súa propia interpretación, reprimindo calquera narrativa alternativa. Mentres que as fake news non suprime outras verdades, necesita delas, necesita que haxa verdades por aí. A propaganda tradicional impón a súa propia verdade, non intenta estourar a dúbida. O sea, esta é a doctrina, isto é o que hai que creer. Mentres que as fake news pretende eliminar o concepto mesmo de verdade, producindo unha cacofonía de verdades alternativas. O cara xente, isto é o que evita o debate, non? O que decíamos. Ben. Cal é a orixe do termo fake news? Fake news empezou a falarse deste termo así como tal no 2016 nas eleccións de Estados Unidos e no 2017 foi elexida a palabra do ano no dicionario Collins, non? Sí, este o anuncio que fixeron eles, non? Hai que diferenciar, porque mentiras hai de moito tipo. Hai mentiras, por exemplo, contido falso, que son erros sin intención, con títulos, datas, estatísticas ou tradicións inexactas, ou cando a sátira, por exemplo, Mundo Today, é tomada como algo serio. Non hai intención de perjudicar a ninguén aí, simplemente é pois é un erro, pois puse unha data que non era, o xornalista equivocouse, utilizou unha estatística que non era, pero sin mala intención, porque se equivocou, pois isto sería contido falso. Desinformación é un contido elaborado ou deliberadamente manipulado con intención de crear teorías da conspiración ou rumores. É dicir, eu invento unha verdade, un bulo, como ese que vos puxen antes da Voz de Galicia, o caso que se non tiña intención de perjudicar a ninguén. E aquí sí que estamos entrando xa intención de perjudicar. Aquí non, aquí sí. É máis grave todavía a mala información, que é publicación deliberada de información privada para interese personal ou corporativo en lugar de interese público. Cambio deliberado de contexto, data ou hora de contido xenuíno. É dicir, podo coller unha noticia, sacala de contexto para perjudicar a alguén. Ou podo coller datos que non son públicos para difundilos e tamén perjudicar a alguén ou a alguna organización ou calquera cousa destas, non? Entón, digamos que son os tres tipos de desordens que hai. Por exemplo, os hoaxes, sabedes o que é un hoax, non? Os bulos estos que circulaban antes como inofensivos, pois podían se cadra que estar aquí, porque non tiñan intención de perjudicar ni nada. Entón serían os tres tipos de... Hai unha definición, non sei se está aquí. Sí. Antonio Ballester fai unha definición de fake news, que son aquelas informacións escritas ou audiovisuais que, sendo verificablemente falsas en todo ou en parte, confeccionanse, aínda sabendo da súa falsidade, é dicir, que quen a confecciona sabe que é falso, e difúndese deliberadamente, dotándoas dunha apariencia informativa auténtica que as presenta como noticias serias. O seu objetivo é enganar, manipular ou aproveitarse dos seus destinatarios, xeralmente con fins económicos ou políticos. Sempre ten algunha finalidade, non é unha cousa así vana, non? Entón, eso sería, ten que haber intencionalidade e ten que haber un objetivo de perjudicar a alguén. O que vos decía antes, hoax ou bulos, sabedes o que son? Oístes esa palabra alguna vez? Hoax non, para mí non va. Totalmente non va. Hoax significa mentira en inglés, máis ou menos, non? Son tamén contidos falsos, pero non adoitan ter fins políticos ou delictivos. O seu objetivo prioritario é a divulgación masiva. É o que había antes de que corrían os... Pois, se bebes unha lata de Coca-Cola, ten cuidado porque resulta que as ratas pisaron aí
medicamento convertese en veneno, non sei canto, cousas dese tipo. Ás veces son noticias dese tipo, por exemplo, os promotores de fake news son grupos con poder político, a diferencia, o que decíamos con respecto cos bulos, o económico, mentre que os creadores dos bulos adoitan carecer ese tipo de poder. Os bulos non teñen intención de facer ningún mal a ninguén, non? De todos os xeitos son dañinos, non? Eu creo que Sí, teño a veces certa, o que decimos de facer moito ruidoso cando recibes unha noticia. Sí. Fai falta sangue no chuá, que Sí. resulta que a nova, bueno, é inventada ou non é inventada, que a maioría das veces é de fai 7 anos, non? Sí. E entón, e corre e a recibes e cada ese mesmo E día infúndese de 4 ou 5 persoas, non? Sí. Unha cousa E despois morre esa noticia e se cadra 5 anos despois volve a aparecer outra vez, cambiando as cousas e volven a aparecer, non? Hai unhas que son máis inofensivas e outras que realmente ás veces crean alarma. O que pasa que, a xente tamén se empeza a facer un poquinho máis, non creer tanto como antes. Circulaba moito por WhatsApp, envía isto porque, mira, teño un amigo que é policía que me dixo que os vou mobilizar, que é típico. Xa pola redacción moitas veces sabemos que eso veremos o último día, non? Esos temas todos. Eso sería un bulo. Claro. Vale, non sei se vos acordades dunha foto que me parece que xa empezábamos a sair á rúa e unha foto con unha paseo marítimo que manda a tomar de non sei onde con un teleobxectivo que o que fai é aplastar todas as imágenes e de repente pois a que te chegas a flipas, dices, pero bueno, claro. que pasou, non? Non entro en debate de nada. Quero saber si esa foto en concreto, como a definirías tú? Un bulo? Depende do contexto en que este, pero sabendo onde se publican esas noticias, ás veces é algo máis que un bulo. Se publicase cada un particular, É que non sei onde... Pero normalmente veñen publicadas en xornais. O que ocorre é que aquí recibes un arquivo fotográfico, non recibes unha página dun xornal, recibes un arquivo fotográfico exento de outras informacións que te podan dar pistas da intencionalidade que ten a foto, que a foto ten unha intencionalidade clarísima, pero claro. a foto non é mentira, a mentira pode ser o texto que acompaña a foto. E a foto en sí tamén a foto tamén a foto non está manipulada. O que tú recibes, a foto non está manipulada, pero si tú... Elegida con intención. Entonces está manipulada. O que están intentando, a foto non, pero están intentando manipularte. Porque se tú colles unha foto, a foto de Trump a collen así, cando tú fas un contrapicado ese tipo, estás intentando que esa persona se sea grande, que teña protagonismo. Se tú colles dende arriba a outro plano, e iso que falla a foto, saben? Entón, cando fan esa foto e utilizan un zoom, utilizan un teleobxectivo e aplastan todas as imágenes, o fan por algo. Non o fan por nada, fan porque queren despertar sentimentos de, o mellor, pero... Escapar esa noticia non ou outro tipo de sentimentos de... Esa foto podería ser utilizar ben para crear indignación. Sí, claro. Ou para tratar de convencer a xente de que por favor non fagades isto. A intención distinta. Bueno, eu creo que era para crear indignación. E para... Sensacionalismo, quizás, tamén. No, eu creo que máis indignación, ¿no? Máis indignación de... aquí todos somos un perigo de desunir a xente, non? De convertirnos uns en policías de outros, en enemigos de outros. Bueno, eu vexo así. Quero dicir que eso sexa a intencionalidade. Como situarías, tú coñeces a foto? Sí. Como situarías esa foto? Como un bulo ou como unha fake? Eu, creo recordar de cando vim publicar, eu máis ben penso na liña que decías ti, de crear alarma, de decir... Claro, porque a mí que me chegue algo así como e fulanito necesita que tú mandes isto porque, que sei, ten unha enfermedade rara e que bueno, pois, dices tú, pois, de canto tempo dispaxente. Dices tú, bueno, pois aquí se quedou e non, pois, que si calquera persona que da igual, pero
pero que hai cousas que te dan igual, o sea, hai cousas que dices tú que... E que aí non estamos falando xa dunha foto, estamos falando dun medio de comunicación, pois esa foto, xa non é a foto en sí, non? Ten un contexto que lle pon e a intencionalidade dese medio, non? E claro, que mellor tú non analizas e entonces difundes. E te chega a ti e dices, pero como vas a ser E de feito isto? se difundes e cada vez empezas a pensar un poquinho, buscas explicación, pero mentres, no momento, é o que teñen as redes sociais, que non pensas enseguida, pumba. O tema das fotos, como cambiou o tema das fotos nas redes sociais? Ti antes sacabas unha foto, o carrete, recordades cando había carretes? Sí. Pois, con os carretes, sacabas unha foto, e despois tiñas que revelar, tardaban ao principio 2 días, 3 días, non recordo, non? Tiñas as fotos, e despois ensinabas as fotos, mira aquí te ven e tal. Hoxe en día, ensinaba a regalar as fotos, a xente van regaladas. Ensinaba as fotos. Vale, mira, ves, esta foto, mira, ves, onde estou eu. Despois eso cambiou. Co tema este dos teléfonos e das redes sociais, a conexión directa con redes, ou un paso intermedio que eran as cámaras digitais, sacabas a foto, e ti collías, ibas a casa, enchufabas o ordenador, pum, e podías subir e colgar en sitios. Pero había un tempo desde que sacabas a foto hasta que facías eso. Ainda podías pensar, hoxe en día te sacas a foto, e das o botón, e ao mesmo tempo que lle das o botón xa subes as redes. O cal non che dá tempo a pensar se cada despois te das conta que metiches a pata. A inmediatez das redes sociais, que non nos dá tempo a pensar. E queremos ser sempre os primeiros. Que é o que fan tamén os xornais ás veces, hoxe metidos en todo isto, xa non pensan. Non sei se lembrades hai uns anos, cando vivía Hugo Chávez, que El País publicara unha foto, supostamente de Hugo Chávez, todo entubado, que por lo visto lle chegara a eles, que estaba en Cuba, estábamos nas últimas, houbo dúbidas, porque chegara creo que pola tarde, ou así o xornal, o director creo que estaba non sei, no Caribe, en Congreso, non sei que rollo, publicamos, non publicamos, eso é certo, non é certo, decidiron publicar, ás poucas horas tiveron que retirar toda a tirada, non sei se gastaron 200.000, non sei canto, unha borrada de cartos, en retirar toda esa edición, porque era unha foto falsa, non era o Chávez. Pero era a inmediatez, e teño que publicar antes de que outro se me adiante. Pois eso é a consecuencia das redes, non? Da inmediatez. Clic, tac, faz fingar, que digo eu. Pero digo eu, que importancia ten ver a foto de Hugo Chávez entubado? Porque decía que estaba xa morrendo. Estaba morrendo Hugo Chávez, por lo tanto, podía haber un cambio, podía haber, e además estaba en Cuba, entón tamén iso ten súas implicacións. Pero esas son cousas que tarde ou temprano son. Sí, pero se eu podo ver a noticia antes... Que produce publicar unha foto dunha persona moribunda? Non é tanto a foto, sí, sino que significa a foto. O mellor están buscando decir, mira, onde está, onde vai a morrer, non morre en Venezuela, non morre en Estados Unidos, morre en Cuba. Como cando foron as fotos de Franco, as que sacara o Marqués, non? Sí. Todo entubado e tal, tamén, o que se levantou con todo eso. Pois o mismo Chávez, pois estará morrendo, non morrer aínda, nin estaba morrendo. Pero, de todos os xeitos, é lóxico que os xornais lles interese esa foto. Non falo de tanto do morbo, que senón, bueno, esa foto que eu teño é que ti non tes, eso é o que debería vender debería vender os xornais. É que son cartos. Sí. Ao final todo eso se traduce en cartos. A pregunta sería se hoxe o país recollería e pediría 1000 veces perdón por unha foto dese estilo ou iría ali ao final, aquela foto non era de verdade, non? É como todo relativizamos tanto que nese momento significou tal e hoxe, bueno, pois nada, creíamos que a moto era e non é, pois non pasou nada. E hai expertos en engañar, ademais. Hai non lembro ahora o nome, un italiano, non sei se quera ser xornalista, que o tío colleu fama porque incluso publicaba entrevistas con todos os altos mandatarios do mundo, con científicos, con escritores, premios Nobel, facía entrevistas, non sei que, publicaba. Descubrís, despois de moitos anos, que era todo invento, que non estivera con ningún. E os periódicos publicando. De feito, ele decía que estaba detrás desa foto de Hugo Chávez. Dijo que ele era o que difundira todo isto, que montara esa cousa, non? Non está demostrado. Pero o tío este era un experto en engañar aos propios medios de comunicación. Por iso digo que si podes engañar aos medios de comunicación así, que non se farán nas redes sociais, que non hai ningún control. Os medios de comunicación, mal que ven, ainda teñen unha editorial, unha redacción, quero dicir, non? Nas redes
Eso non hai, vamos, veremos despois, non? Por lo tanto, os bulos ás veces, claro, os hoaxes ás veces teñen consecuencias, o que decíamos, sobre todo ao principio, estos de crear alarma, non? Díxome meu primo que policía, que avisaron, que movilizaron a todos, crea alarma. O que pasa é que eses cada vez se creen menos as cousas esas, non? Como están tan repetidos, se avisou tanto, por iso horas normalmente son máis sutiles, non? Os hoax xa existían antes da aparición das redes sociais e na súa orixe distribuíanse sobre todo polo reenvío de correos electrónicos e SMS tamén, que decíamos, non? De correos electrónicos. Bueno, incluso cartas, aquelas cartas que chegaban, que as cadeas, non? E todas estas cousas. Bueno, despois as típicas de aquel de rapaz que está enfermo, unha enfermedade rara, e por cada vez que se difunda isto, Microsoft vai dar $1 para a súa... con protestos. Hai unha hora que era referido tamén a Macio Ortega, que tamén fai algo deso, non? Eses siguen rulando, Siguen. os dese tipo siguen rulando. Siguen, con variantes. Por exemplo... O interese deses, é dicir, sí que existe, bueno, hai que se cada vez a pregunta podría facerse para calquera, pero sempre digo, cal é o interese de comparte isto en YouTube que lle darán 50 céntimos para a loita contra o cancro? Bueno, ás veces son cousas intencionadas para ti conseguir atraer publicidade para a tua web, por exemplo, para un vídeo de YouTube. Hai vídeos de YouTube, por exemplo, que non sei se vos fixas cando entrades en YouTube, hai ás veces, nas recomendacións que aparecen, ás veces aparecen imaxes que dices, ui, este vídeo de que vai e tal, entras, esa imaxe non aparece para nada no vídeo, simplemente para que pinches e vexes. Porque te interesa, porque así consigues tamén suscripcións, sabes que todo eso se monetiza, necesitas moito volumen de visitas e todo eso se monetiza, son cartos. En unha web, se ti pinchas nun deses, o veremos despois tamén, para que ti vayas a esa web e podas recibir ingresos. Sí, son os titulares que non teñen nada que ver... Clickbait. Sí. Nada que ver con contenido... Sí, eso veremos agora. Vamos ver os agora. Vale, hoaxes ou bulos. Poño aquí algúns exemplos, algúns típicos de toda a historia, vamos. Respiras benceno cando entras ao coche, estivo aparcado moito tempo ao sol. Terrible isto. Bueno, este outro moi famoso. Ana Obregón explotou un peito en pleno bo. Ai, sí, Tivo despois... Non era verdade. Non, tivo que explicar moitas entrevistas que non foi certo, pero lle preguntaban, mira isto, que non. A auga do retrete siga en sentido contrario en función do hemisferio no que te atopes. Seguro que algún de vos o credes. Eu creía. Sí. Pois non. Non, hai máis Non variante. lavabo tampouco. Bueno, sí, adoraba, non? Cando lavaba creía... Pero dá o mismo que estés nun hemisferio que non. Eu xa o probei e non, Non, influen máis cousas que todo eso. Isto foi a raíz de un capítulo dos Simpson. Un personaxe dixo iso, e aí se quedou. Aí quedou. O aviso de É Fred terrible, Cornell, por outro lado, que algo que ten que ver con debuxos animados, que é super heavy, non? Porque Sí. dices, Dios, que eu teño unha creencia que vendo un debuxo animado. Sí. E tú, Bueno, non sabía que eso viña dos Simpson, terrible, estes días. Xa, Xa pero escoitara eso, pero non. bueno, pero teño unha creencia que parte de unha persona que pode ser unha científica e dices, vale, pero de Simpson... Pero como Simpson a veces recolle tanto temas da política, da sociedade, da tiña, Sí, un científico asesor de dos Simpson. Isto tamén, se cerra de Hotmail, WhatsApp, ai, se non cambias, se non faz isto vai cerrar, tens que mandar isto porque non vai cerrar. Bueno, eu aviso que estou xa estas na lista da privacidade de Facebook, isto de que publico isto porque a partir de hoy por el convenio de Roma de non sei que, todo o que publiques en Facebook, se o publicas entón Facebook xa vai dicir que... Non hai maneira. Eu antes perdía tempo dicindo a xente, mira, eso é mentira, agora xa non perdo tempo, publico o que queiras, xa. Porque algúns incluso se enfadan cando lhe explicas isto. Ou incluso din, bueno, pero por si las moscas, eu deixo aí. E vale. Non por unhas megas, pero a ver as ailas. E despois están, o que decíamos tamén, que ás veces xogamos moito co texto, pero hoxe en día tamén entra moito máis polos ollos, tema de vídeos e imaxes, moito máis que os textos longos, por suposto. Ninguén para ler textos longos en internet. Esta, coñecedes, non? A típica. Estes son máis famosos, o Axis. Isto era que este tío estaba no alto das Torres Gemelas e sacou a foto cando viño o avión. Mira, recuperaron a cámara, recuperaron todo, pobre. Esta foi unha. Esta outra famosísima. Ai, Eu xa creía, porque Sí, eu pois non. esperaba calquera cousa. Pois non, aí estaba era un Photoshop para mover o bicho. Claro, o que pasa que deste tipo se esperaba todo, non? Entón, claro, é creíble.
Vamos, se cada coincidiu que en ese momento estaba con el dereito, pero en outro momento seguro que o collían así. Isto foi un ave que encontraron ali, un bicho tamén, con policía e todo. E a xente, isto antes circulaba moito, a xente o creía, agora sabe máis difícil, non, pero bueno. Esta está moi famosa tamén, é outra montaxe. Este tamén, os empezan a agrandar os bichos, non? O tema de no sur de Chile, o tsunami e todas estas cousas. Isto de onde sacaron? Desde unha película. Pero bueno, todo isto é fácil hoxe en día de facer, non? Bueno, é o calmar este xigante que mo pillara, non? A parrilla. Aí está. Pois hai xente que o cree estas cousas, casi vou deixar aquí para non cortar despois para o próximo día, se vos parece. Perfecto. Vale. O próximo día o que veremos será máis o tema de como funciona o tema de internet, de como nos parcelan e como recibimos sempre a mesma información. Veremos tamén un pouco as posibles medidas que hai para evitar as fake news. Xa vos digo que ninguna é moi fácil de levar á práctica, os pros e os contras de cada unha das medidas que se poden tomar. Veremos un pouco tamén o tema de un pouco máis traballando o tema dos nesgos, de por que nos creemos as cousas, que cousas influen en nós para tragarnos todo. Un tema tamén, o tema da argumentación, os argumentos que nos dan por que nos creemos esas cousas. E basicamente iremos por aí. E o último día se nos dedicaremos a ver o tema de como averiguar se algo é falso, é verdadeiro, ferramentas que hai por aí para comprobar. Por exemplo, non sei que se me ve, pero hai unha ferramenta así para adiantar algo que eu cando abro aquí non se ve, non se pode ver así, se non unha presentación non se pode ver. Vale. Esa presentación é colgada en algún sitio? Non, pero podemos, se queres, en tal caso podemos o último día, se queres deixares un correo electrónico ou algo así, pois lo podemos mandar. Alguna vacina Tamén. Podemos cada colgarlo na web ao final, non? Facemos un texto pequeno e o colgamos. De todos os xeitos estamos tamén grabando, lo que subimos a canle de YouTube. Dicía así, pero de todas maneiras a presentación sí que podemos colgarla na web. Hombre, é máis visual que outra cosa, non ten moito texto, pero bueno. Sí. Muy interesante. Falta como pudimos crearlas. Sí, es el último día. Bueno, Sí. Eso de paradas e tal vez, no é visible. Último día. Un paso que non me miro, porque estou vendo que non se me reflexa, e bueno, teño que mirar como se fai isto, vou quedar outra tiña, a ver como se fai para que se vexa, porque a presentación non se ve. Pero bueno, pues Pois vémonos entón. Pois, e te misa, Próximo martes.